Falece un operario en Outes ao caerlle unha árbore en riba. O traballador estaba realizando labores forestais cando se viu sorprendido. Os efectivos de emerxencia non puderon facer nada por salvarlle a vida. Traxedia na parroquia de Cando. Un operario faleceu ao caerlle unha árbore en riba. O traballador de 31 anos estaba realizando labores de poda e corta cando se viu sorprendido por un piñeiro que ao aplastalo acabou coa súa vida. A todo lugar acudiron os bombeiros de Boiro, que xunto cos efectivos de emerxencias nada puideron facer por salvarlle a vida. A voz de alarma deu un particular arredor das 10:30 da mañá, afirmando que había unha persoa debaixo dunha árbore e posiblemente xa falecido. Recibimos unha chamada das 10:30 da mañá do 112 informando dunha persoa que había sufrido un accidente laboral no lugar de Vilardigo, na parroquia de Cando, en Outes. Desplazouse unha dotación de bombeiros ata o lugar. Ao chegar ali, cando nos chegamos estaba sendo atendida polos servizos sanitarios do 061. Ao pouco rato tamén chegou o médico que certificou o falecemento desa persoa. Era unha persoa que estaba facendo traballos forestais, parece que lle caeu unha árbore en riba e non se pode facer nada pola súa vida. Cando nos chegamos estaba sendo atendido polos servizos sanitarios do 061, pero non se pode facer nada por evitar o seu falecemento. As primeiras hipóteses aseguran que o piñeiro cedeu cara ao lado no que o home estaba a cortalo e que, malia o seu compañeiro tentou empurralo cara ao outro lado, nada puido evitar a traxedia.